Pois nada, cando un colega che imos ver un santuario, pois un sempre amos a certo escepticismo, non? Máis que nada por ignorancia, pero tamén por toda unha serie de presuizos que manexamos os arqueólogos, non? Que todo este tema da simboloxía pois nos pon bastante nerviosos, non? Pero bueno, chegar aquí a verdade é que das un rapidamente de conta que é un xacemento excepcional, non? É un proxecto excepcional, por outra banda, non? É dicir, ver este traballo de limpeza que se fixo aquí, que deixa bastante claro pois toda unha serie de detalles constructivos, toda unha programación arquitectónica bastante clara, pois dá a impresión de que este é un sitio especial, probablemente na protohistoria, non? Cosas reseñables, non? Independentemente da interpretación que poda facer calquera, pois a representación antropomorfa feminina está na cota superior de todo este espacio que parece que vertebra pois todo este alto, pois é bastante espectacular. Doutra volta aos detalles constructivos, hai toda unha serie de arquitectura que non semella defensiva, senón que parece unha serie de aterrazamentos como de socalcos de contención desta plataforma superior, non? Un posible acceso que se empeza a vislumbrar nesta zona de aquí, e despois outros detalles bastante chamativos como pode ser o desbastado ese das vetas de xeixo, non? Que, bueno, xeixo branco pois ten unhas condicións lumínicas e sabemos que, bueno, probablemente na protohistoria pois vendo mismamente a arquitectura doméstica dos castros, pois se ven estes pequenos detalles, sin ir máis longe, no Castro de Viladonga, os esquinais das casas pois teñen bloques de seixo ou de cuarcita, no? Con unhas condicións lumínicas especiais, no? E que claramente hai unha cadea técnica que o que procura é monumentalizar un espacio vertebrado pois por esta representación claramente antropomorfa e, bueno, pois a mellor vencella de rituais de fertilidade, vai ti saber, non? Pero que está clarísimo que hai unha arquitectura monumental, non? Desde logo non semella remitir a un mundo medieval, destas torres, Vixía, ou destes castelos altomedievais, senón que todo isto sona moito, pois, na miña opinión, o sea, dicir, a unha representación, estamos comentando con Antón Malde, pois unha representación metafórica mellor da propia arquitectura dun poboado castrexo, non? Probablemente os santuarios e os espacios simbólicos o que fan é reproducir metafóricamente pois, o espazo de asentamento. Entón estas técnicas constructivas de socalcos, de muros de ou pseudomurallas escalonadas, pois son cousas que aparecen en moitos poboados fortificados da Segunda Idade do Ferro, pois nestas zonas da provincia da Coruña, por exemplo, non? Sen ir máis longe, non? Entón, bueno, eu, amigo, estou realmente abraiado por esta intervención, unha intervención de limpeza, pero que realmente as sorpresas e os achados importantes, a parte das 1000 peces que se toparon aquí, parece ser, pois, empezan realmente agora, non? E de outra volta, pois, é impresionante tamén o traballo de comunicación e divulgación que se está facendo desta arqueoloxía aberta por obras, non? Que eu creo que é un modelo para a arqueoloxía que se está facendo en Galicia pois nestes anos, non?